hoxe, 17 de maio, que é o Día das Letras Galegas, pois non podíamos deixar sen nomear claramente pois, a Xela Arias, que é a autora que se dedica este ano este día tan especial da nosa literatura. Non? E un pequeno percorrido, pois, algunha das obras, pois, como a edición especial que acaba de sacar Xerais neste estoxo de Intemperium, que ven acompañada dun CD cos poemas narrados na voz de Xela Arias ou un caderno de notas, e a poesía reunida, ou biografías como Intempestiva, de Monse Penas, ou e un percorrido, digamos, por, sobre todo pola súa obra, en distintas edicións que as distintas editoras este ano sacaron para coñecer un pouco máis a esta escritora que faleceu nova, pero que nos deixou bastante obra.